A iniciativa solidaria xurdiu na escola e foron os propios nenos os que lle trasladaron ás profes a necesidade de facer algo para axudar a todas aquelas persoas afectadas pola erupción do volcán. Eles mesmos decidiron que tiñan que axudalos, non? Que querían axudalos pero non sabían como. Entón, por exemplo, os máis pequeniños de infantil nos dicían: profe, eu teño cartos na miña hucha, pero non me van a chegar porque unha casa costa moitos cartos e hai moitas cousas, como podemos facer? Entón, pois, a través do diálogo e da reflexión, eles chegaron á conclusión de que tiñan que facer algo para xuntar cartos. E rapidamente se puxeron a traballar. Coas súas mans e coa axuda das mestras comezaron a realizar distintos complementos con avalorios, como é o caso de chaveiros, pulseiras ou portamascarillas. Estamos facendo chaveiros para darlle cartos á Palma, para que collan un fogar e escolas, para que teñan unha vida como antes e vivan ben. Pois a mí me gusta máis facer os chaveiros, porque podes facer máis en un día, pero a cambio dos colgamascarillas te levan días. Dende o CRA destacan a importancia da iniciativa, na que se traballa cos nenos a solidariedade e o traballo en valores, ademais doutros aspectos do propio currículo. Este tipo de actividades nos serven para que os nenos traballen moitos aspectos do currículo, por iso nos parece moi interesante, porque, bueno, teñen que facer cálculos, traballan conceptos matemáticos, suman, restan, hai que distribuir os avalorios, eles encárganse de anotar as encargas que van tendo, hai que calcular cantas temos, cantas nos faltan, despois tamén traballan conceptos de letroescritura porque teñen que recoñecer as letras, identificalas, compoñer palabras. Todo recadado coa venda destes produtos farano chegar á Palma a través dunha asociación ONG que colabore no desastre e que os propios nenos elixirán. Temos que colaborar ca Illa da Palma, comprádenos moitos.